A Feira das Cabras de Merlán celebrou onte unha nova edición, unha xornada que contou cunha gran afluencia de público, quizáis a máis concorrida nestes últimos anos. Dentro dun gran ambiente desenvolveron os actos que tiveron lugar durante toda a mañá. As primeiras en chegar foron as grandes protagonistas, que estrearon instalacións, as cales se quedaron pequenas, debido á gran afluencia que houbo. A xente achegouse para ver as cabras e daban o visto bo ás instalacións. Cando Tele20 chegou, estábase preparando para a procesión, unha celebración que fai anos as protagonistas tamén son as cabras. E grazas a elas, este acto conta cada vez máis con máis adeptos. Este ano houbo novidade, xa que era a primeira vez que se xunguían dous castróns. Falamos co artífice desta iniciativa. Nos, a través do entroido que empezábamos a funcionar un poquinho co carro cas cabras, bueno, pois empezaron a convidarnos a vir aquí á Feira das Cabras de Merlán. Tuveron a idea de probar varios anos cun carro cas cabras, e este ano fomos un poquinho máis alá, por mediación dos veciños, e un pouco cabezonaría miña de xunguir unha parexa de castros, entonces levaron o San Ciprián cos castros e levar un carro cas pelicas de viño tiradas por as cabras. E a verdade é que é digno de ver. De todas maneiras son os bichos nobles, están acostumbrados á xente, entonces por dar gusto velos nunha procesión tranquiliños, e a xente pois quedase verdadeiramente, a xente que ven da fora quedase alucinada mirando peles, porque chócalles moitísimo. Al principio ver os carros solos, pero no momento que lle xungues aí unha xugada empezan a tirar, pois a verdade é que é unha cousa impresionante, penso que será unha das poucas, quizás a única que sea de Galicia neste ramo de procesión. E digo eu, son eles así tranquilas ou entrenan? De entrenar nada, precisamente hoxe un castrón o máis vello que temos, que teño eu na casa, provei no domingo pasado para xunguilo, e hoxe foi a aventura co santo. Da xugada das cabras, unha teña habituada dos outros anos de xunguila cun do castrón noviño, pero este ano tivemos que coller hoxe a aventura de meterlle outra, e bueno, pois foi un verdadeiro éxito porque tiraba igual que a outra, non se notou. Teño aquí en exposición, de paso que veñen unhas a traballar, pois veñen todas a disfrutar un pouquiño. Falamos con outros gandeiros que trouxeron cabras, e dende logo que a feira non foi igual para todos. Mentres algúns non venderan ningunha, outros tiveron máis sorte e venderon as que levaban. Pois trouxen 4. Bueno, vendémolas todas. Foi a feira algo floxeta, pero bueno, a xente foise animando no último momento e foise vendendo casi todo. Bueno, pero houve moita xente a festa. Houve moito, eu penso que houve máis que estes anos, pero para comprarse cabras houve pouco, pero bueno, agora ao final a xente animouse e houve bastantes números vendidos. En que precios foron? Pois hai algunhas sobre 120, outras sobre 150, algunhas a 50 e precios variados. Pois trouxen 27. Ría. Sí. Bueno, que foi de ventas, que tal? Ninguna, eu non fixen ninguna. Non me deche ninguna? Nada. Non hai moito quen compre tampouco, pero a parte con eso das chapas, por aí non. Prepararon isto ben preparado, dá gusto ver isto. Traballaron ben tamén, en todos os lados non nos vai. Isto case é un privilexio para as cabras. Sí, sí. Ben curiosas as cuadras e ben, están en bon estado. Eso. Bueno, pois a ver se no que queda de mañá se vende alguna. A ver, pero non creo, pero todo pode ser. Entre os visitantes convidados estaban, como non, a Asociación de Gandeiros de Raza Cabra Galega. Falamos ca secretaria executiva que nos comentou como van os traballos de recuperación desta raza. El programa de recuperación de la cabra comienza hace 3 años y se ve que la raza está en peligro de extinción, entonces empieza desde la Consellería de Medio Rural y después posteriormente la Asociación de Criadores y la Federación de Razas Autóctonas, BOAGA, agrupa a los ganaderos que tienen ejemplares de esta raza, se empiezan a marcar y a hacer un cruzamiento en pureza racial. Actualmente contamos sobre unos 400-500 ejemplares en toda Galicia, dispersados por unas 50 ganaderías. Entonces ahora estamos en la fase de recuperación, de marcaje y de cruzamiento en pureza racial. Tamén estaba o director do Centro de Recursos Zooxenéticos de Galicia, onde se traballa na recuperación e fomento das razas autóctonas en perigo de extinción. O seu responsable loa o traballo dos veciños de Merlán. Pois pareceme moi importante, sobre todo o feito de manter tradicións e manter costumbres relacionadas co medio rural, que están perdendo casi todas, cada vez hai menos xente, non? Pois o feito de manter durante moitos anos esta historia e a costumbre, pois pareceme moi importante. Nós estamos traballando en concreto con razas autóctonas
Bueno, o feito de incorporar aquí a cabra galega nesta festa pois parece moi importante, máis para a festa incluso que para a cabra galega, non? Bueno, incluso podría ser ahora que estamos ca plaga esta dos incendios, podría ser unha solución, non? Home, evidentemente. O monte arde porque hai combustible. Estes animais, que máis na maneira en que nos intentamos recuperalos, que é a través da explotación extensivo, pois están desbrozando, están limpando, o que eu digo, os 365 días do ano, non cobran horas extras, nin cobran por festivos, é unha maneira de manter limpos, polo menos os alrededores dos pueblos, porque xa o problema que temos cos incendios é precisamente eso, que xa vamos a empezar a arder os pueblos. Dende o Concello de Chantada tamén se sumaron a apoiar esta festa, única en Galicia. Nos parece moi importante que todas este tipo de tradicións que se sigan mantendo e desde o Concello queremos dar a enhoraboa á Asociación de Veciños de Merlán polo traballo tan encomiable que levan facendo nos últimos anos e por recuperar esta tradición. Xa se chegaba a hora da degustación e fomos a ton dos cociñeiros para ver de primeira man como ían os traballos na cociña do campo da festa. Puidemos comprobar que a carne estaba lista. Falamos co presidente da asociación. Ben, vamos moi ben. Esperemos que nos salga ben a carne cocida e que haxa xente que desguste ben. Bueno, estou vendo que estrenaste as instalacións e debeu ser por eso, porque eu penso que nunca tanta xente eu. Verdad? Eu creo que sí. Estrenamos as instalacións, están moi ben aí as cabras no recinto, todo ben preparadinho e eu creo que vamos prosperando. Bueno, ya esa cabra ole moi ben, Home, debe estar boa, hai que agora desgustala para toda a xente, pero eu creo que está boa. E dende logo que non era mentira. A xente compraba as cuncas para beber o viño e probar a carne de cabra. A cola que se formou era grande e os camareiros non daban abasto. Os comensais puderon degustar un ano máis esta prezada carne. Este ano os cociñeiros tiveron unha nota moi alta. Ui, xa está, xa só quedan os huesos. Quedan os huesos, pero estaba moi boa. Esa é boa señal, non? Sí. Que tal? Unha boa tradición. Que sigan moitos anos. Tiña aprobado xa máis veces? Sí. E seguiremos. Pois nada, que aproveite logo. A repetir se dan outra vez. Moitas gracias. E intentémoslo pasar ben a noite, se podemos. É a primeira vez que a comes, non? Xa hai máis anos. Xa hai máis anos que a como. E que tal? Que nota lle damos a isto? Dalle un 10 polo menos. Un 10? Claro. Pois logo, así dá gusto. Eu creo que os cociñeiros así, para o ano que ven, van nos dar doble ración. Hómelo, para iso están, Está preciosa. Era a primeira vez que a come ou... No, xa teño vido máis anos, xa teño comido aquí máis anos, pero este é un sitio que dá gusto vir porque traballan moito por as festas. Isto das cabras non se ve en ningún sitio como se ve aquí. Hai moitos pueblos que hai moi boas festas, pero de cabras nada. Bueno, que nota lle poñemos este ano á carne? Poñelle unha nota alta que isto está precioso, Pois moi ben, moi ben. É a primeira vez que a comes? Pois sí, así desta forma é a primeira vez. Bueno, que dámoslle un aprobado. Hombre, eu que diría un sobresaliente. Carajo, bueno, pois nada, que aproveito logo. Moitas gracias. Pois con este bo sabor de boca despedimos por este ano a Feira das Cabras de Merlán. Ata o ano que ven.